Novo caso de vandalización de elementos relacionados coa memoria, esta vez foi o monumento na memoria das vítimas do franquismo de Ribeira. Falamos xa con Xoán Hermida da Comisión para a Recuperación da Memoria Histórica do Barbanza. Que tal, Xoán? Moi boas. Hola, boa tarde, que tal? Bueno, que foi o que pasou? Sabedes algo de quen puidan ser os autores deste novo acto de vandalismo? Home, nome de apelidos non, pero que o que pasou foi que na noite do sábado ao domingo a placa que hai ao lado do monumento de homenaje que en Ribeira, precisamente, das vítimas da represión franquista, foi vandalizada. A luz, además, tiña unha proyección de luz orientada, ademais, foi destruída, e a placa, que además fixose no seu momento, toda a escultura e o proceso de soledad penalta, pois, precisamente para poñerlle o difícil, pois foi arrancada e tirada ali na rúa, é dicir, que foi un acto premeditado, eso non é unha gamberrada máis para nada, non? E entonces grupos para nós de extrema dereita, evidentemente, pois como ano pasado recordamos o que fixeron en Cabo de Cruz aos 20 días de inaugurar aquel monumento, non? Que o pintaron en tirado de pintura blanca, o fai 4 anos, en Boiro, en Ponteveluso, pois 2 veces amartilleando ali na fonte onde apareceu morto un veciño noso no 37, pois 2 veces romperon con martillo. Entonces non temos dúda, non lle poñemos nome e apelido, pero que non é unha gamberrada, é unha estrategia de grupos de extrema dereita que están en contra das vítimas, da memoria, da dignidade, é un tema de dereitos humanos, non é un tema, ademais, en caso de Ribeira, este monumento foi encargado de forma unánime polo Concello de Ribeira, as forzas políticas, se entendía que era un tema de reparación que tiña que facerse, non? E entonces non dudamos que é unha estrategia de grupos de extrema dereita que están en contra non da memoria, senón da dignidade, un ataque ás vítimas, además, e a súa memoria, dos mortos e dos familiares, directamente, non? E así o fan. Ante este tipo de ataques non cabe outra cousa que a condena sen paliativos, non? Non sei se desde a CRMH pois ides emprender algún tipo de accións legais. Sí, fixamos xa, hoxe precisamente presentouse no Concello, o luns hai o pleno e nós de forma conxunta a comisión co BNG, o PSOE e o grupo de non adscritos aquí do Concello de Ribeira presentamos xa unha moción que se discuta, unha moción urxente para que se discuta primeiro se discuta e se aprobe, non? Unha que realmente os acordos que pretendemos que o Pleno de Ribeira tome, que a condena pública destes actos vandálicos, a restauración inmediata da placa e ademais que esta restauración se faga nun acto público solene donde participen as vítimas, vale? Sí. Donde se aplique de forma efectiva todas as modalidades de defensa destes espacios que a Lei de Memoria Democrático, non? Fala da protección, señalización e preservación de lugares de memoria, pois que se aplique no Concello de Ribeira e o compromiso, a máis do Concello na difusión da memoria democrática con todo tipo de actividades. Entonces, non solamente a nosa condena que xa se fixo pública, senón que hoxe xa firmamos e xa está registrado no Concello e esperamos ademais que igual que se fixo o mes pasado con outra asociación, os que parece moi ben, que a alcaldesa teña a ben cambiar a orden que a pode facer para que non quede diluído en rogos e preguntas e igual non de tempo e pase para o mes que ven, non? Claro. Entramos niso e vamos a estar antes das 8 da tarde a comisión ali para pedirle á alcaldesa de que se trate e se aprobe no Concello de Ribeira precisamente a condena pública, a restauración inmediata e que se aplique a todo o tema de sancións e demais que a Lei de Memoria Democrática. Por lo tanto, non pasamos por menos que isto, que xa se puxo a andar isto. Como explicabas hai un momento, a vandalización deste monumento non é un caso illado. Nos últimos 7 meses van xa polo menos 5 accións similares. Mencionabas a de Cabo de Cruz, tamén en Arzúa ano pasado, en Cedeira recentemente, a estatua de Monche Reboiras en Compostela, non? Que o que está pasando? É dicir, hai cada vez máis ultras ou hai tamén certa permisividade desde algúns sectores que favorecen que se multipliquen este tipo de actos? Eu creo que por un lado, o sector ultra está
a ultradereita está vindose arriba nese sentido, non? Non olvidemos que de pasar a isto a agresión física, estamos vendo, verdad? De agresións físicas a colectivos, non? Sí. Evidente, hai un paso, se están vendo. Entón, por un lado, hai a ultradereita, o te manifestado, non? Públicamente. Vedes, ademais, de que calquera acordo entre o Partido Popular e Vox no Estado, a primeira cosa que poñen é votar a lei de memoria histórica baixo, as que hai a nivel autonómico. Ademais, é un tema que é unha cosa que chama a atención por encima, unha lei que quer restaurar a dignidade das vítimas, dos mortos, como entendendo eles queren facer que hai como dúas tipos de vítimas, non? De primeira e de segunda, non? E que estes son de segunda. E eu falaría de que esta é unha estrategia pensada, planificada, non hai duda, pero por outro lado, por exemplo, estamos a xoves, non? Que eu sepa, o Concello de Ribeira non emiteu. Eso é propiedade municipal. Propiedade municipal pagado polo Concello de Ribeira, Non emiteu ningún comunicado como Concello de un ataque, vale, a propiedade municipal, non? Entendemos incluso, se foran outros casos, entendemos que sí que estaría. Entón, por exemplo, chámanos a atención un pouco este silencio, non? Entón, este silencio reforza a estes grupos que se ven ante o silencio e a falta de actuación, se ven máis respaldados e máis dispostos a tirar para adiante. Entón hai as dúas cousas. Por un lado, hai unha estrategia de extrema dereita, evidentemente, de atacar aquí as vítimas, a súa memoria, a súa dignidade, vale? Eso é evidente, pero por outro lado, hai certos partidos que parece que, decir, que debían de tomar unha postura, porque esta é unha liña vermella, unha sociedade que, se non é inclusiva, non é pluralista, non é dialogante, e eles están contra o diálogo e contra a inclusividade, non? Entón, pois, como entender que, pois, eso, o Concello de Ribeira ainda non emitira como tal un documento público condenando estes actos. Levamos xa 5 días despois. Bueno, estas dúas cosas se unen, Penso que quedou clara a vosa postura, Xoán Hermida, CRMH da Barbanza. Moitas grazas por atendernos unha vez máis aquí na Ferida Aberta no 36. Unha aperta. Bueno, gracias a vos, como sempre. Veña, Vico. A Ferida Aberta no 36, un podcast de Nuria López.